Clubes deportivos e colectivos de Pontevedra, Marín e Poio poderán volver a optar ás subvencións do Plan Social de Ence. A compañía recupera esta iniciativa dotada con 3 millóns de euros. Seguir, pola nosa parte, contribuindo activamente á millora da calidade de vida dos nosos veciños, o cuidado da contorna e tamén, por suposto, o crecimento económico da comarca. Proxectos sociais, culturais, deportivos, medioambientais ou de emprendemento destes 3 municipios poderán conseguir financiamento a través deste plan. A convocatoria ábrese o martes 11 de abril e pecha o 10 de maio. Quen pode ser beneficiario das axudas, pois serán as persoas físicas ou xurídicas que presenten proxectos a desenvolver no ámbito territorial dos concellos de Pontevedra, Marín e Poio, como anos anteriores, non? Excepcionalmente, tamén poderán apoiarse proxectos de outras áreas, principalmente relacionadas con actividades forestais e cuidado do medio ambiente, e que, en definitiva, ao final, poidan ter influencia na comarca na que nos estamos referindo, non? A iniciativa naceu no ano 2017. Esta é a cuarta convocatoria despois de que se interrompera pola pandemia e pola situación xudicial da fábrica que Ence ten en Lourizán. Nas 3 anteriores houbo máis de 800 beneficiarios. Tras a sentenza do Tribunal Supremo que avala a prórroga da concesión, a empresa retoma o plan. O plan social, tal como está recollido, pois é durante o tempo de vixencia da prórroga e do disfrute pacífico da mesma, digamos, non? Eu supoño que un proceso judicial calquera ten dereito a facer o que considere oportuno, non? Pero obviamente temos unha sentencia judicial firme, do Tribunal Supremo. Nosa situación é unha situación estable, non? Agora mesmo. Antonio Casal estivo acompañado na rolda de prensa polo delegado da Xunta en Pontevedra. Luís López celebrou que se retome este programa de achegas e desbotou que se presente con intereses electorais. Non me marcaría para nada nun clima de a falta de 60 días para a celebración, senón máis que nada de atender as necesidades e a urxencia que asociacións, colectivos e entidades nos reclamaban. En canto ao futuro da factoría, o director territorial de Ence en Galicia reafirmou o compromiso coas instalacións de Lourizán. Asegurou que nun prazo de 10 anos investirán uns 130 millóns de euros na fábrica, que a medio prazo serán 395 millóns. Tamén recordou o pacto ambiental asinado coa Xunta de Galicia, que incluía 15 millóns para a nova depuradora de Praceres e 5 para o Pazo de Lourizán.